Para peixe fresco digo, para chocos redondela, para camaróns moaña. Se lle pode levar o café o cura, xefe. Para cafés Miró Pereira, o café do señor. A ver que me traes aquí. Vaya, hoxe parece café. Toma, aquí tes €1. Ei, que son 2 euros, pelandrán? Como 2, miro? Un café vale €1. Xa, pero un café vale €1, ou sexa, 2. Vostede sí que vale por 2. A que sí? Sí, porque non é burro, é burro. Cala, lercha. Pra burro reverendo. Mira, palote. Os seus anos ainda fai palotes. Non sexas ignorante, miro. Aquí di terceiro. Son números romanos. Terceiro congreso sobre o románico. Vai participar nun congreso? Estou preparando unha conferencia para mañá. Trata sobre o románico da nosa parroquia. Precisamente o máis romántico da parroquia son eu. Románico, xefe. Románico, romántico, reumático, ven sendo todo o mesmo. O románico é un estilo artístico como o gótico, o barroco. Claro, os exemplares que quedan do románico sonche maravillas do noso pasado. Algúns teñen 1000 anos de antigüidade. E miña nai é románica ou barroca? Señora Carmen, non é nada diso. Si, o dela máis ben do colesterol. Pero que colesterol, home? Falamos de monumentos, igrexas, mosteiros... Pedras. Si, miro, pedras. E agora a ver se podo traballar en paz, Xoiches, cotorra, deixa da moral o reverendo. Non se preocupe, don Nicanor. Sentou con vostede para que non veña molestalo ninguén. Menos mal. Pero deixe de facer palotes, home, escoite. Comigo aquí ninguén lle vai dar a lata. Non te preocupes, miro. Xa vou para fora, para estar máis tranquilo. Non quere que o acompañe. Miro, bótame unha man con estas bolsas e deixa de molestar a don Nicanor. Estaba lle axudando. Sí, seguro. Leva de estas bolsas, anda. Gracias, Balbina. Ai, que velo carísimo que está todo. Me cacho no peixe. Do prezo do peixe xa nin falemos. E logo? Pedíanme 40 euros por 4 salmonetes. A 10 euros o salmonete, pero de que van? Iso digo eu. Eses peixeiros non teñen ética nin nada. Desde logo, o peixe está polas nubes. Uns camándulas. Menos mal que me adiantei eses ladróns e cobras Coca-Colas a 20 euros, que senón non chegamos a fin de mes. 20 euros por unha Coca-Cola, bandallo. E como queres que saca adiante esta familia? Se non nos cobras a 20 euros, tería que dedicarme a roubar como eses peixeiros. Moi ben, xefe. E non será vostede tamén algo ladrón? O meu é visión empresarial, lercha. Sí, como a que tiña Al Capone. Al Capone, Herodes, Nerón... Son grandes incomprendidos como a min. Xa que tes tanta visión, a ver que tal andas de oído. Neste bar as Coca-Colas valen €1, queda claro? Sí, queda clarísimo. E outra cousa, a ver se lava las orellas, por callán. As Coca-Colas a €1. Será comunista. Aquí ten as revistas de arte que quería, padre. Gracias, Tuto. Románico, Sinfonía de Pedra. Románico, no Camiño de Santiago. Que, como vai esa conferencia? Estou traballando como unha mula. Vai a dicir ao señor arcebispo que quero que lle guste. Pero moitos libros ten por aquí. Non estará fusilando outros autores. Fusilando? Pero que dis, home, eu de violencia nada. O que fago é plaxiar. Que quero dicir, inspirarme nas obras dos demais. Xa. Colle un pouquiño de aquí, un pouquiño de alá. Iso é plaxiar. Mira, Tuto, se copias dun libro é plaxio. Se copias de moitos libros e revistas chamase investigación. Eu xa o entendí. O que non sei se o arcebispo entenderá cando saiba. Seguro que tamén plaxia. Quero dicir que tamén se inspira noutros autores cando escribe. Ademais do que se trata de que o señor arcebispo non o saiba. Mire que esta é unha vila moi pequena e acabase sabendo todo, padre. Sí? Ilustrísima. Estaba a preparar a conferencia no seu despacho para falar da conferencia. Claro, eminencia, sen problema. Que? Era o arcebispo? Parecía moi serio. Seguro que algún xudas lle foi co conto de que a miña conferencia estaba inspirada noutros autores. Este molusco, lamelibranquio, vive adherido ás rochas e ás cordas das bateas.
Que vida máis aburrida que levan os mesillóns. Igualiña que a nosa, como se a min me interesase este traballo sobre a pequena empresa. Muller, estudiando economía, sabe lo que hai que facer cos cartos, non? Sí. Pois iso é importante. Julia Roberts cobra 20 millóns por película. Crees que podo ser unha actriz como ela? Ti, nin tola, pero se cadra necesito unha contable. Pois por se o queres saber, voume presentar un casting que me vai lanzar a fama. A un pozo, máis ben. Que papel é? Xulieta. A de Romeo e Xulieta? Ajá. Pas pallás vai me traer unhas pelis do videoclub. Así, podo ver as grandes actrices que xa fixeron ese papel e dalo nivel. Claro, a papá vai encantar a idea. Terá que calar. Precisamente teño moito en común con Xulieta. Unha moza independente que sabe o que quere e que non se deixa manexar polo seu pai. Hola! Vaya, isto sí que é raro. Os dous estudiando. Así dá gusto. Estou de cheo nun traballo sobre a economía da empresa. Estupendo. Ese é o camiño. Estudiar e prepararse. Xa sabes que me encanta estudiar. Sí, pra titiriteira. Cala, chinche. Roy, podes lle baixar esta fonte a Balbino ou estás moi ocupado? Xa vou eu que Roy ten que estudiar a vida dos mesillóns. Podo ir, Total, os mesillóns non se van mover das pedras. Que, Antón? A hora do aperitivo, Pois sí, pero nada de olivas como a ti. Os clientes de categoría póñennos unha nécora, como Deus manda. Xa veremos se xa dá miro. E para que teña Balbina? Ela fai todo o que lle pide o seu irmanciño. Que che aproveiten as olivas, que Roy. Hola. Balbina, isto é teu. Oi, a fonte do lacón. Non tiña presa, Roy. Moi bonito. Deixámosles unha fonte cun lacón e devolvenas en el. Onde está o lacón, Pelandrán? O lacón faríallelo Balbina para que o comesen. Máis ou menos. Xa, e se che deixan un boli para que escribas, tamén o comes. E logo din que o cutre son eu. Anda, non esbardalles. E garda a fonte no seu sitio. Non me deixes en esas entradas, Tranquilo, Roy, que está todo controlado. Que entradas? Unhas que me prometeu pro Acuario do Grove. Non te esquezas, Chao. Ah? E ti, desde cando és tan espléndido? Eu? Ui, xa me coñeces, irmanciña. É unha promoción. A Caixa regálalles entradas aos rapaces para que visiten o acuario. Xa me parecía a min. Ei, se cadra outro con menos escrúpulos que a min aproveitaba para vendelas a metade de prezo, Antón, quedamos niso, non? En que mas deixabas a metade de prezo. As entradas, ui, era broma. As entradas regalochas. En serio? Guai. As entradas regalochas. Pero ti non tes nin vergonza, nin dignidade, nin nada. Hai que ser traficante. Hai entradas pro acueduto. O acuario, cuñado. Iso, eu quero ir. Ti, o acuario, miriño. Ai, aínda me lembro da última vez que fuches ao zoo. Que vergonza, tivemos que sair correndo. Como ia saber eu que estaba prohibido cazar? Que poñan letreiros. Avíos por todas as partes. Respeten os animais. Sí, pero de prohibido cazalos non dicía nada. En fin, irmanciña, pon aí de aperitivo unha nécora. E pro xantar méteme un rodaballo no forno, Méteme un rodaballo. Acabaronse che as nécoras e os caprichiños, mona? Tortilliña francesa e vía. Está o marisco imposible. Tortilla francesa. Balbina foi a peixería pola mañá e está todo a prezos aburridos. Abusivos, miro. Iso. Pero por unha nécora tampouco pasa nada, non? Aí te espiollo, que por algo lles dedicaría machín unha canción e non as nécoras. Ui, que carallo, miro. Mani, si te quieres con el pico divertir. Que, padre, o arcebispo tiroulle das orellas? Non, case che foi peor. Ei, perdón. Balbina. Esa cara, padre. Non lle digas así, muller, é de nacemento, el non ten a culpa. Cala. Teño un problema. Xa sabes que imos organizar un congreso sobre o románico. Ese sitio onde se fala da vesícula. Da vesícula non, miro, falamos de pedras. E logo onde están as pedras? Non importa, miro. A cousa é que o arcebispo acaba de encargarme que organice a cea de clausura. E cal é o problema? A cea é mañá. Só hai un día para organizala e todo ten que quedar perfecto. Pero como deixaron todo para o último día? Iso, deixalo todo pro último día só trae preocupacións. Eu ducho mo día primeiro de cada mes e logo xa quedo tranquilo. Non ían facer cea, muller. O arcebispo andaba algo delicado do estómago. E xa mellorou.
Por desgracia, mellorou bastante. Quero dicir, alégrome de que mellorase, gracias a Deus. Pero por un día máis que estivese mal tampouco pasaba nada. Porque agora, a ver como fai para organizar todo con tan pouco tempo, non é? Vai facer falta un milagre. Para iso estamos os profesionais. Iso digo eu. Os milagres que os faga o arcebispo. Os profesionais somos nós. Entón vasme axudar, Balbina. Gracias, gracias. Se ti te encargas da cea, quedo tranquilo. Vai vir xente moi importante. Vostede non se preocupe. Penso facer uns bocatas de nocilla para que eses señoritos chupen os dedos. Nada de nocilla, pastrán. Pois aínda é millor. O pan con tulipán tamén está moi rico. Miro, o arcebispo non anda con trapalladas. Quere centolas, percebes e robalizas. Percebes e robalizas. Están os prezos polas nubes, padre? Iso non importa, muller. Os invitados son de primeira categoría. Catedráticos, historiadores de media Europa, xente de mundo, non sei se me entendes. Claro que entendo. E de que parte do mundo? Quero dicir que están afeitos os mellores restaurantes, a camareiros educados, amables, atentos. Creo que o padre Nicanor ya está botando unha indirecta a alguén, miriño. Non se preocupe. Eu collo sen directas á primeira. Mónica, creo que non contan contigo para a cea do arcebispo. Que cea? Xa falaremos diso, miro. Xa procurarei eu telo baixo control. Pásame de aí o teléfono. Agora, antes de nada, vou falar con Ricardo, o vendedor de peixe. E non será mellor falar primeiro cun psiquiatra. Aí. Ricardo, hola, son Balbina, do Suizo. Que tal? Mira, necesito que me reserves para mañá percebes e robalizas. E centolas. E centolas. Mira, fagoche unha nota con todo e mando xa por paspallás. Vale, Ricardo, axústame ben o prezo, que somos clientes. Moi ben, gracias, chao. Percebes, centolas e robalizas, me cajo no mundo. Xa oíches, non? Iso é o que quere o arcebispo. E cantas persoas van ser, padre? 15 polo menos. Percebes con 4 ou 5 chegarán, para que non empachen. Sí, eu creo que sí. Moi ben. Mónica, toma nota. Mira, percebes 5. 5 kilos, claro. 5 kilos? Pero que inxenua é esta rapaza? Como van ser 5? 5 kilos, me cajo no chapapote. Non te preocupes, Miro, vou nos pagar eu. Sí, claro, vai nos pagar. É como sei eu que é verdade, paparolo. Porque padre Nicanor é unha persoa seria de fiar. Non tanto. Se está todo o día confesando, é que algo faría. Confesando aos demais, babicas. Peña, vai atender a terraza. Vaite. Nada de olivas como a ti. Os clientes de categoría póñenos unha nécora como Deus manda. Tuto, non tens que atender o quiosco. E para que teño a Balbina? Ela fai todo o que lle pido o seu irmanciño. Vai na rañar, anda. Para iso querían os cacahuetes, furuncho. Menos mal que ainda valen para outro cliente. Que lle pasaba ao padre Nicanor, cuñado? Vai facer unha cea para a súa virulencia e un grupo de catalíticos. Será para a súa eminencia e un grupo de catedráticos. Iso, unha banda medio rara, 15 ou máis. E Balbina vai encargar percebes, centolas e robalizas para eles. Así que para Nicanor e os seus colegas hai percebes, centolas e robalizas e para o seu irmanciño querido, cacahuetes. Hai unha diferencia. O reverendo pensa pagar todo iso, macaco. Ai, sí, iso di el, pero ti crees que terá diñeiro para tanto gasto? Sí, é verdade. Sempre andas en un can. Unha cousa é pagar un café e outra unha enchenta de percebes e robalizas para 15. Cuñado, isto merece unha reflexión. Ven. Sí, señora Carmen. Será mellor que te asegures, cuñado. E como? Preguntándolle ao cura de onde vai sacar os cartos. Con moito tacto e discreción, A min a discreto non me gaña ninguén. Ajá. Iso é. A ver, reverendísimo, voulle facer unha preguntiña con moita discreción, pero non me faga repetir, Para quieto! Que non se note, burro. Pero a que veu iso, Miro? Nada, era para lle preguntar onde mercou o traxe, que é moi bonito. Mira, deixa de esbardallar, que estaba falando con tua nena. Ala, vamos, cuñado, anda. Perdoe, señora Carmen. Sí, anda, Miro por aquí. Como o adiviñou? Sí, daquela xa está todo. Serán 15 persoas para cear e do peixe e do marisco xa me encargo eu. Dille que faga empanadas de vieiras. La vieiras tamén. Don Nicanor tamén me encarga unhas empanadas de vieiras. Pois pola tarde paso eu por aí para axudarlle. Vale? Chao.
Percebes, centolas, robalizas, vieiras... O carallo do cura non se priva de nada. Hai que investigar se ese morto de fame ten cartos. Ou pensa vir de paparota a miña conta. Pois xa está todo en marcha, don Nicanor. Que Santa Rita cho pague, Balbina. Oiches, que Santa Rita cho pague. Ese pimpín non pensa soltar un peso. Acouga, cuñado. O xantar. Tortilla francesa pro monsieur. Non me vas decir merci beaucoup. Tortilla, para min. Aquí tengo rodaballo, padre. Graciñas, Mónica. Ai, Antón, como te miman. Tortilla francesa, con ese toque de perexil e todo. Gústalle, se quere cambio ya polo rodaballo. Chégame con que me deas unha folla de perexil. Teño que guardar a vixilia. Oxe, non é vixilia. Non. Pois, os ollos do señor todos os días son vos para facer sacrificios. Así que rodaballo, padre. Nesa parroquia non teñen problemas de cartos, non? Eu non me preocupo moito desas cousas. Eu levo a conta das almas boas, non dos cartos. E agora imos bendicir a mesa. Está clarísimo. Este Virulillas conta con que Deus lle paga as facturas. Paciencia, cuñado. Hai que interrogalo máis a fondo. Amén. Xa podemos empezar. Como te vas poñer, pillabán? O perexil, dalle un non sei que. Paula, aquí che traio o encargo ese. Agora vai. Vale. Hola, Paspi, ¿qué tal? ¿Querías algo? Veño de traer a Paula unhas material de traballo. Material de traballo. Vaya, esa rapaza últimamente non descansa. Que material? Libros? Non, vídeos. Vídeos? Sí, vídeos. Será algún curso de inglés. Pois ser Romeo e Xulieta en 4 versións distintas. Romeo e Xulieta. Perdón. Hola, Paspi, non te cruzarías con meu pai? Cruzarme non... Menos mal. Se sabe que me traes estas pelis para ensayar un papel, mátame. O moi burro cree que estou preparando un traballo sobre a pequena empresa. Imaginas, se me descobre que non verá feito un energúmeno. Botaría fume polas orellas co cabreo. Hola, papá. Que pouco fume botas hoxe? Antes de nada, unha preguntiña. Estabas oindo? Pois sí, de pé a pa. Isto... Eu vou seguir co reparto. Este peixe foi pescado no mesmísimo ceo. É que o peixe últimamente anda polas nubes. Sí, que está todo carísimo, sobre todo o marisco. Vostede sabe o mellor que a nós. Por canto lle vais a ir esa cea, padre? A cea? 2.000 euros seguro. Oi, se eu tivese que facer unha cea así, tería que enganar algún parvo para que correse cos gastos. Ese detalliño xa está solucionado. O arcebispado vai facer un donativo xenerosísimo do seu pecunio. Entón xa está todo clarísimo, a que sí? Sí, cuñado, quere dicir que solta as arandelas o arcebispo. Vai pagar toda a súa conferencia? A súa eminencia. Como se chame? Sí, todo vai pola súa conta. Se eu tivese que cargar coa factura non habería cea. Somos unha parroquia pobre. En fin. Balbina, apúntame o rodaballo na miña conta, Moi ben. Ata logo. Adeus, padre. Supoño que o arcebispo será un home con solvencia. E que máis ten, se é de Valencia? Que non, home, con solvencia, con pasta. Pero haberá que comprobar as contas na caixa de aforros para ver se teñen liquidez. Cos tempos que corren hai que ter moita precaución. Sí, claro. Xente seria e pouca. Haiche moito camándula comendo nécoras de violín. En fin, marcho comprobar as contas agora mesmo, Por certo, ese parvo que enganaría se tiveses que pagar unha cea, quen é? Non cho podo dicir porque o coñeces, cuñado. Claro. Tenme uns camaronciños para a noite, sí? Sí, vale. Non sei, filla, pensei que eras algo máis responsable. Pensei que tiña a cabeza para algo máis que para levar o pelo. Non, se aínda vai resultar que levar pelo na cabeza é malo. Que? A hora do café? A hora do sermón mesmo. Non o podo crer. Pensei que estaba a estudiar. Estudiaba para ser como Xulieta. Peor sería que estudiase para ser como a Calígula.
Como non confías na tua filla, andas espiándome ás agachadas. Non me marees, explícame que é esta atrapallada. Mira, papá, eu non quero ser economista. Eu quero ser actriz. Hai un casting. Estas pelis son para estudiar o papel. Eu nacín para ser Xulieta. Ti naciches para matar o teu pai a desgusto. En parte sí, pero o personaxe ten outros matices. Non me enredes que non falo de Romeo e Xulieta. Soñas con parvadas. Déixate de teatrillos e volve ao mundo real. Os libros de económicas tampouco son o mundo real. Están cheos de fórmulas e de números. A economía forma parte da vida real. Ti o que necesitas é estudiar un caso práctico. O bar suizo, por exemplo. Balbina pode explicarche perfectamente como funciona o negocio. Ese é un caso real. Entendiches todo ben? Ben en canto poidas, pero non tardes moito, Paspi. Ala, ata logo. Vou á casa da aldea. Miro. Aquí che deixo a nota co pedido do peixe. Cando veña Paspallás, dalla para que lla leve a Ricardo. Entendiches? Claro que o entendín, nin que fose parvo. A ver, repíteme o que tes que facer. Dicirlle a Paspallás que lle vendo o peixe a Ricardo, que é o que fixo a nota. Ricardo é o que sempre nos vende o peixe, Tarabelo. Paspallás tenlle que levar esta nota a él. E Ricardo por que fixo a nota? A nota fixo a Paspallás. Non, que diga, a nota fixémola nós. E se fixemos nós, por que lle temos que vender o peixe a Paspallás? Xefe, esta nota tenlla que dar a Paspallás para que lla leve a Ricardo, que é que nos vende o peixe. Entendeu? Pois era ben fácil, non sei por que lle dabas tantas voltas. Anda, cala, que me faz doer a cabeza. Marcho. Espero que che quedase ben claro, Paula. Pero, papá... Aquí tes a Balbina, fala con ela. Hola, queríades algo? Sí, Paula ten que facer un traballo sobre a pequena empresa e pensou nun caso real. No voso bar. Sí. Sí, polo visto pensei no Usoa. Pois ti dirás por onde queres empezar. Por que non me acompañas á casa da aldea? Estamos preparando unha cea para un congreso. Quen vai cear? O arcebispo e varios profesores que veñen dar unhas conferencias. Voulles dar un menú de 7 estalos. Seguro que o arcebispado non ten ningún céntimo. Sempre andan pedindo ata para pintar a San Cristía. Hola, Antó. Que? Toma, entradas pro acuario do Grove. Regalas a caixa, repartes por aí. Prometiño un par delas ao fillo de Barreiro. Moi contento, ves, Pelai? Sí, mañá meus sogros celebran as bodas de ouro. Ímonos xuntar 20 a xantar na casa. E que lles vas botar de comer? Porque, co xeneroso que ti es, comida para gatos. Che, de primeiro, cigalas. E de segundo, rodaballo. Caramba, cigalas e rodaballo. Ois, a min esas celebracións tipo bodas de ouro sempre me encheron de tenrura. E onde comen 20, comen 21, xa sabes. Home. Veña, non me teñas así, Peláez. Se me estás convidando, dimo dunha vez. Eu convidábate, Santos, pero é que non te quero enredar. O seguro que mañá andas moi ocupado. Vale, o gallate arruines coas cigalas. Arruinarme? Ao contrario, aforrei unha pasta. Que aforraches, xa me dirás como. Moi fácil, falei con Don Viriato. Moi ben, pois se falaches con Don Viriato, xa está. Quen é ese? Don Viriato, de Peixes Viriato, é cliente da Caixa, Santos. De cliente? Claro, da publicidade da radio, Peixes Viriato, saltan do mar ao prato. Deixoumo todo por un prezo de risa. Bótalle. De risa porque se riría de ti. Unha cea para 20 seguro que non baixa de 1.000 euros. Vai daí, deixoumo todo por 50. E as cigalas fresquísimas. Que me dis? Sí, quixenlle regalar unhas entradas pro acuario, pero non as quixo. Dixo que andaba moi ocupado. Pois, ese Viriato non terá centolas, se percebes? Sí, ten de todo. É do mellor. Sí. Veña, Santos. Chao. Ala, ata logo, Pelai. Xa me acordarei de ti cando este arruendo as cigalas, Moi gracioso. A ver se hai ou non hai cartos, Pois sí que hai. Unha transferencia á parroquia de Santa Rita por 2.000 euros. Claro, son os cartos para pagar a cea. Entón Miro non ten de que preocuparse. Don Nicanor ten cartos. Un momento. Se hai cartos, hai negocio. E se hai negocio, ali ten que estar un xenio das finanzas. Lugar onde se botan os restos inservibles. Croquetas.
Os restos inservibles non se botan nas croquetas. Todos non, claro, hai que repartir. A metade nas croquetas e a outra metade no café. Vostede toleou, Pereira. De tolo nada, eu son un empresario. Cuñado, teño boas novas. Eu tamén. Hoxe intoxiquei 12 paspanciños co café. E iso son boas novas? Sí, é mellor intoxicar 12 e non un soiño. Así a desgracia queda máis repartida. Xa, o que te digas, cuñado. Escoita, temos que falar de como facer negocios na cociña. A receita das croquetas xa sabe. Terás que darlle outra. Mónica, vanche medrar as orellas, Que pasa? Non podo escoitar esa noticia tan boa? Oh, sí. Ti lee a vida de Ronaldo e vas que chutas. Cuñado, vamos para a sala. Esta marmota saberá moito de informática, pero de croquetas non sabe nada. Veña. En que andarán estes dous? A ver, Mona, canta dunha vez. O cura ten cartos para pagar a cea? Pois ten, sí. O arcebispo ingresoulle 2.000 euros na conta da parroquia. Entón é un vidente. É un solvente, miro. Sí, pois mira, daquela, se quere centolas, terá centolas. Ei, para. Que a información que teño che ainda mellor, Millor? Sí, teño eu un coñecido que pode deixarnos todo a metade de prezo. Que digo a metade? A un prezo ridículo. A min os percebes non penses que me gustan moito. Que non son para comelos, burro. Xa, para botalos no café. Escoita, cuñado, nós podemos facer negocio coa cea do cura. Como non mo expliques? Pensa un pouco, a ver, Nicanor ten 2.000 euros para pagar o marisco. Sí. E eu coñezo un proveedor, Peixes Viriato, saltan do mar ao prato. Pois ese pode deixarnos a mercadoría por 100 euros. A que xa che empeza a interesar, Moito. É como fai ese Viriato para que lle salten os peixes do mar ao prato, porque a mí non me pican nin con miñoca. É a publicidade, borricán. Ah, claro. Pero sigo sen entender a onde queres chegar. Voucho explicar cun exemplo, miro. Balbina dache 2 euros para que vayas ao supermercado e mercar unha lata de sardiñas. Sí. A lata de sardiñas normalmente vale 2 euros, pero ese día hai unha oferta e só vale 1 euro. A ver, ti que fas? Merco as sardiñas e levo a Balbino que sobrou. Xa, e de paso paras na igrexa para rezar. Di a verdade, chanfonetas, que non nos oe ninguén. A verdade? Pois co que sobrou, merco un bollicao e non lle digo nada a Balbina. Ajá, pois iso é o que imos facer, pero o grande. Sí, que ben, 12 bollicaos. Pero non empacharei con tantos. Cuñado, para min que nesta familia eche algún parvo e non son eu, precisamente. Sí, quen é? Algún pailal será? Efectivamente. Sigue. O dos bollicaos era soamente un exemplo. Balbina pensa que lle vas encargar o marisco a Ricardo. Sí, deume unha nota para que lle leve pas pallás. Moi ben, pois nós deixamos de lado a ese Ricardo e sen dicir nada encargamos o marisco a don Viriato. O de Peixes Viriato saltan do mar ao prato. Efectivamente, así, en vez de pagar máis de 1.000 euros polo marisco, pagaremos soamente 100. E o cura cobramoslle 2.000 euros e nos quedamos coa diferencia. Unha idea estupenda, cuñado. Menos mal que estou aquí para pensar porque ti... Ese nos cacha, Balbina. A Balbina non ten que decatarse de nada. Tes ti a nota do pedido, non si? Sí, mira. Pois veña, imos esperar a paspallás. Señora Carme, tamén apañei pementos. Fixeches moi ben. Se queres podes levar unhas leitugas. No, leitugas ainda teño. Faltamos moito de que... Paula, non se trata de apurar. Trátase de escoller os mellores produtos para que os clientes te escollan a ti. Pauliña, a que todo isto é ben interesante. Interesantísimo. Apañar pementos é o máis emocionante do mundo. E o mesmo pasa cos provedores. Por iso eu, o peixe, o marisco, o viño, encárgollelo todo aos mellores. A xente seria con produtos de primeira. Que pasa? Non te interesa? Home, todo isto comparado con Shakespeare non che ten moito aquel. Shakespeare tiña que escoller as mellores palabras e nós os mellores produtos. Non compares, escoller palabras é arte, e escoller pementos fai no calquera. Calquera que saiba distinguilos, Pauliña. Isto é un tomate. Mónica, paga a pena cargar cunha caixa de cervexas só por ver esa cariña de rosa e esa cintura de palmeira. Xa que falas de plantas, ti estás nas berzas, non? Que paspi? Interesache un curso de xardinería que teño. Ui, que carallo.
Eu viña pola nota esa para Ricardo. Tencha Pereira. Aí está Paspi. Miro, tesme que dar esa nota. Paspi, vamos fora, sí? Deixadme lavar as birras. Deixas aquí. Veña, que me apetece moito tomar o aire, ven. O aire? A ver, o papeliño ese para Ricardo. Escoita, Paspi, non tes que facer ese encargo, eh? Pero se a mí me dá igual, teño que pasar por ali de todas. Vale, home, pero é que xa non é necesario. Sí, houve un cambio de plan imprevisto. Unha decisión empresarial. Ese Ricardo pensa que é moi listo, cobrando a 1000 euros, o que outros cobran a 100. Sí. Pois Balbina fala moi ben del. Oh, claro, porque ten esa cara de berberecho. Ricardo non ten cara de berberecho. O que ten son os berberechos moi caros, que é pior. Pódese dicir a ese tal Ricardo que meta o peixe por onde lle caiba. Sí, señor, sí, señor. Os Pereira non facemos negocios con vangantes. A mí parece un tipo do máis legal. Ademais, Balbina díxome ben Balbina. Precisamente son ordes de Balbina. Aquí non queremos nin oír falar dese tal Ricardo. Vale. Dille da nosa parte que é unha rata estafadora. Ben, con esas mesmas palabras. Xa oíches, rata estafadora. Home, se tes ti algunha idea mellor para insultalo, podes improvisar. Non, o que vos digades. Xa falaría eu con Ricardo. E dille da nosa parte que é un cagalletas, un orangután, un macaco do nabo. Ainda diría máis, é peor que... Peor que o café do suizo. Iso, peor que o café do suizo. Coñado. Que quere dicir iso, Pelandra? Xefe, deulle nota para espallas. Non te preocupes, a nota deilla vendada. Iso seguro. Tranquilo, cuñado. Imos para dentro, eh? Perfecto, miro. A la verca de Mónica non se decatou de nada. Sí? Preguntan polo xefe. A ver, o xefe, que se poña. A xente nunca está cando a necesitas. O xefe esti parmallán. Ai, sí, claro. Sí. É Ricardo, o da peixería. Quere saber cando lle mandamos a nota do pedido. Pois dille que pode esperar sentado. Millor que espere de pé, para que estea máis incómodo. Vale. Mira, podes esperar polo pedido ata que o salmonete estea en bigote. O que oíches, paidaroco. Non necesito marisco dun pelandrán como a ti. Ai. Pero, que dis? Que se os sigo insultando non volve a facer negocios comigo. E a mí que me importa ver orella. Non che penso mercar ni media sardiña nunca máis. Pastra. Que tal, Steven? Perfecto, cuñado. As palabras xustas. Que me dera ver a cara que lle quedou a ese papaxoubas. É que alguén lle tiña que cantar as 40 a ese tal Ricardiño. Agora, dame a nota, que marcho para lle facer o pedido a Peixes Viriato. Aquí a tes. Hola. Ei, Balbina, cuidado, cuñado. Hola, irmanciña querida. Que tal? E ti que fas aquí, mona? Nada. Axudando, que é o que máis me gusta. Xa. E ti igual, non? Bandallo. Estaba lle axudando a que me axudase. Vaya par de moinantes. Os típicos lacazáns que hai en moitas empresas. Ou os levas polo rego, ou son peores cachinches. Están asegurados, claro. Ui, sí, sempre que poidan molestar, temos a súa presencia asegurada. Teño que marchar para a caixa, eh? Chao, cuñado. Chao. Que? Pas pallás levoulle esa nota, Ricardo? Sí, naturalmente. Daquela, Ricardo non tardará en traérnolo pedido. Eche dos que cumpren, Por iso me gusta moito traballar con el, e a el con nós. Que raro. A Peixes Viriato non lle debe de funcionar o teléfono. A quen chama, Santos? A un cliente noso, Peixes Viriato, pero é como se tivese o teléfono desconectado. Peixes Viriato saltan do mar ao prato. Non me fale dese filibusteiro. Filibusteiro? Pero se eu teño moi boas referencias del. Ese pirata pechou o negocio e deixou de ver de todo. Créditos, hipotecas, cheques... Pechou Peixes Viriato? Marchou ao Brasil con todos os cartos. Ese cabrito tiña todo ben planeado. Levaba días vendendo as existencias a baixo prezo, para non deixar nada. Xa. Levaría tos teléfonos. Necesitaba algo dese Viriato, Santos. Pois non, nada. Será posible. Por iso vendía o peixe tan barato. O moi camándula. Caixa de Aforros, dígame. Antón, xa falaches con Peixes Boniato? Viriato, cuñado. Cando chega o pedido? Balbina xa está preguntando por el. Non te preocupes. Agora vou para aí e falamos, Ana, ata logo. Ui, que caracho.
Non é por nada, pero esta vez o peixe vai ser espectacular. Imos ter unhas robalizas cunhas patas así. As robalizas non teñen patas, xefe. Será que nunca viches robalizas de verdade, ignoranta? Que, Paula? Como vai ese traballo? Ben, vaime sair bordado gracias a Balbina. O que eu che dicía? Un café, Miro. Marchando. Hola, Balbina. Que hai? Deuche moito a lata, Paula? Oi, todo o contrario. Estivemos falando de provedores. Un asunto moi delicado para unha pequena empresa. Iso mesmo. Se escolles ben os provedores, podes ter moitos beneficios. Oh, e dende cando entendes ti de provedores? Se eu che contase. Estás feito un fenómeno, Miro. Sempre mo dicían cando estaba na mili. Pereira, ti és un fenómeno da cabeza. Dicían yo porque era o que tiña os piollos máis grandes. Xa. En fin, vou ver se chega dunha vez Ricardo, o do peixe. Xa tarda máis do normal. Non. Ti descansa, que traballaches moito na horta. Xa espero eu por Ricardo e recollo o pedido. Vale. Mentre estás por aí fora non rompes nada aquí dentro. É para que cando veño de peixes Monicaco ti non lo vexas. Quero dicir que me deixes ese trapo que vou limpar as mesas. Vale, toma, vai. O Xemiro está moi traballador. Sí, xa case parece unha persoa. A muller non sesas tan dura. Ás veces é un pouco... ¡Asasino! Furafollas, desgraciado! Aí falaches. Agora mesmiños che traio outro café, Pedro. Que, Paula? Como vai ese traballo? Ben, isto da pequena empresa é interesante, pero un pouco aburrido, E por que non lle preguntas algo a Pereira? El ten un punto de vista máis divertido. Penso facelo. Tuto. Ti non verías pasar por aquí o repartidor de peixes Viriato? Non? Por que preguntas? Por nada, por buscar un tema de conversación. Ah, ti sempre tiveches uns temas moi orixinais. Comigo sempre se aprende algo, sí. O Esmiro, Que? estaba eu pensando que ti se cadra tes algunha idea brillante para mellorar os beneficios dunha empresa. Eu? Algúnas teño, sí. Veña, conta máis. A verdade, neste bar son eu quen ten as iniciativas máis inodoras. Será innovadoras. Iso. Precisamente estou agora nunha operación de negocios digna de un xenio como a min. Unha operación para aumentar os beneficios do bar. Os do bar non, os meus. En que consiste? Eche ben faciliño de entender, mesmo para unha coitada como a ti. Mira, vouche poñer un exemplo para que me sigas. Veña, vale? É como se teu pai te manda ao súper para que merques unha lata de sardiñas que vale 2 euros. Sí. Ti chegas ao súper e hai unha oferta de bonito a 4 euros. Pero ti colles un bollicao que vale 3 euros. Se só teño 2 euros non o podo mercar. Claro, o que vale 3 euros son as sardiñas. Non, e os bollicaos custan 1 euro. Pero ti colle lo bonito e levas ao teu pai, que quería 100 gramos de xamón. O que quere dicir é que merca as sardiñas por 1 euro. A teu pai dixe que valeron 2. E co que sobra, levas un bollicao para ti. Por fin o entendeste, si era hora, E logo din que o parvo son eu. E xa está. Non, muller, precisamente por iso estou aquí. Mira, Balbina ia facer un pedido de peixe e marisco por miles de euros. E eu consegui un proveedor que mo consegue todo por 100. E vas quedar coa diferencia. Pero iso non é honrado. Honrado. Se todos andasemos con esas mexericadas, ninguén se faría rico. Antón, o de peixes vallenato non apareceu. Xa, isto... que fai Paula contigo? Non te preocupes, conteille algún pequeno detalle, pero nada máis. Eu son unha tumba. Sí, tumbas imos necesitar varias, porque aquí vai haber mortos. Que? Nada. Cuñado, para min que houbo un problemiña técnico. Un problemiña, non será nada importante. Home, importante... Fala dunha vez, mona, non me teñas así. Ti estás de acordo en que o noso plan era perfecto, non? Sí, claro, un plan digno de min. Que quere dicir era, piollo? Pois era quere dicir que... Fala claro, macaco. Nótote algo raro. Eu tamén. Miro. Ti preguntabas por peixes Viriato. Sí, os que saltan do mar ao prato. Por que? Marchou pro Brasil e deixou un calote de millóns e millóns. Contoume un cliente. Ai, sí, un tío listo. Pasa de pagar as facturas e marcha para Río de Febreiro. Xa me gustaría a min. Oh, é a calquera. Que artista. Un modelo para a humanidade. Como que marchou para Brasil? Me cajo nos canguros. En Brasil non hai canguros, cuñado. Non me marees, xurelo. Se o boniato marchou, que me vai traer o marisco despois de poñer pincando a Ricardo? Tranquilo, todo terá unha solución. Sí, mandarte ao Brasil a ti entre
tren para que lle fagas compaña a ese mamalón. Para, Paula, dille algo, quieto. A Brasil non se vai en tren, Miro. Pero dille algo que... Que queres que te diga? O dono da empresa é el. Eu só tomo notas. Xa podes pensar algo, chincheta. Vale, pero imos ao meu apartamento, Xefe, ainda non trouxeron o pedido. É que Ricardo acaba de chamar o móvil de Miro para dicir que se vai atrasar un chisquiño. Como as robalizas teñen esas patas tan gordas, non conseguen metelas na furgona. Cala, pasmón. Ricardo dixo que houbera un problemiña, nada grave, Pois a ver se trae o peixe dunha vez. Se non é hoxe, será mañá. Ainda diría máis, se non é mañá, será pasado, ou dentro de 3 meses. Pero a cea é mañá. É que? Ti dille a Balbina que non se preocupe. Vamos, cuñado. Paula, aprendiches moito de Pereira? A verdade é que Miro É un fenómeno, xa imagino, xa. Pois é difícil de imaginar. E agora que facemos, capagrilos? Non hai que perder a calma, cuñado. Chamamos outro vendedor de peixe e vía. Seguro que tes mellor prezo que con ese ladrón de Ricardo. A ver, este mesmo. Aquí di que é o máis barato. Sí, fálate con él. Hola. Quería facer un pedido. Pois percebes, centolas, vieiras e robalizas. Para 15 persoas. Di que ao ser un pedido tan grande nos fará un prezo especial. Claro. Sí, dígame. 2.300 euros me cajo no butano. Pero se vai estar o arcebispo e todo. A súa ilustrísima. A súa ilustrísima. Di que o vai ter en conta. Que se organiza a cea o arcebispo quere cobrar por adiantado. Como? Debería darche vergonza ser esta desconfiado, Valdrén. Colgou. Pero serás pailaroco, trae. Ti é que non tes diplomacia. Vou chamar outro, Ti mira e aprende. Boas tardes, Peixes Fernández. Falaronme da súa honradez e quería facer un pedido para mañá. Sí, percebes, centolas, vieiras e robalizas para 15 persoas. Que estean fresquiñas, Sí, seguro que o están tratándose de vostede. Fágame un prezo axustado. Di que, por suposto, aínda quedan comerciantes honrados e non como o pirata ese de Ricardo. Pero claro, hai que saber tratalos. Sí, que xa calculou o prezo. Seguro que non pasa de 300 euros. Xa verás, cuñado. Sí. Como? 2.400 euros. Ese é o prezo máis axustado que pode facer. Xa. Que che dixo? Non che pode facer un prezo millor? Se cambio os percebes por gusanitos, pode rebaixar algo. Haberá que seguir chamando. Non paga pena, cuñado. Teremos que falar con ese Ricardo, Despois do que lle dixemos, se cadra non lle gustou algún matiz. Será mellor que baixes ao bar para ver como está o panorama. E mentres eu vou pensando algo. Balbina, que? Como vai esa cea? Será todo fresquísimo, non si? De primeira, Ricardo nunca nos fallou. Déxame botarlles un ollo a eses percebes. A verdade, aínda non nos temos. Ricardo tivo un problemiña co envío, pero prometeulle a Pereira que non nos mandaba tempo para a cea. Se Deus quere. Quererá, non vai deixalo o arcebispo sen centolas. Moito se preocupa, padre. Non, home, se confío en Balbina, pero esa cea é importantísima. Xa, para gañar puntos diante do seu xefe. E para que eses congresistas queden contentos da súa visita a Galicia. É para gañar puntos co arcebispo. En absoluto. Tanto se me nota. Pois sí, nótaselle na cara. Que? Era broma, home. Pedro. Bocata de xamón con xamón. Así dá gusto, Balbina. Carallo, aí ven Miro. Nin que tivese un radar. Díxome Mónica que Ricardo se ia atrasar algo. Irá todo ben ou... Sí, o arcebispo vai comer percebes ata reventar. Nótote algo pálido. Non, estou perfeutamente. Perfeutamente amolado. Paspi. Falaches con Ricardo? Falei, sí. Non tomaría mal as bromas que lle dixemos, verdade? Está cabradísimo. Non quere saber nada do bar suizo. Despois de chamarlle rata estafadora. Home, era a típica expresión cariñosa. É a típica expresión cariñosa na familia Corleone.
Non queda sentido do humor. Deica logo, Miro. Deica logo. Balbina vai me depilar o bigote. Ai, a ver como saio desta. Teño que salvalo como sexa. Antón, non terás esas entradas pro acuario que lle prometiches a Roy? Sí, creo que sí. Roy está desexando ir. Non sabes como che vai agradecer que lle prestaras atención. Que? Antón, falei con Paspallás. Despídete de pedirlle o peixe a Ricardo. Ese, ademais de ser un estafador e un mangante, eche un rancoroso. Xa, pero ti tranquilo, cuñado, que teño a mellor solución, O caso é que estamos en peixe. Sen peixe sí, pero temos outras cousas. Que queres dicir? Que con eses dotes diplomáticos que ti tes, podes ir onde a Balbina e convencela para que cambie o menú. Que cambie o menú? Sí, que poña polo de granxa en vez de percebes, por exemplo, ou chourizo en vez de centolas. Claro, cos meus dotes aromáticos e pan comido. Non, si, dotes aromáticos ti tes moitos, pero agora utiliza os diplomáticos, Iso, eu convenzo a calquera falándolle de que vou sacar a escopeta. Non, cuñado, non, nada de escopeta. Agora, diálogo, boas palabras. Ala, veña, vai falar con Balbina, E ti? Non, xa te encargas ti de todo. Miro, non quero levar todo o mérito da idea, que despois sempre quedo de listo e ti de parvo, e non. Vale. Ti espera aquí por si acaso. Sí, vale. Se fallan os meus dotes diplomáticos con Balbina, penso usalos contigo. Xa espero eu aquí. Para min que este Ricardo xa non trae o pedido hoxe, Tranquilo, padre, el sempre foi cumpridor. Se non o trae hoxe, mañá seguro que o trae. Non teño acougo con esta cea. O mesmiño me pasa a min. Vaya, Miro, gracias por preocuparte. Eu son así, urinario. Será solidario? Iso, son tan solidario que teño unha idea boísima para mellorar a cea. Sí? Sí, seguro que o arcebispo e a súa banda lles gusta unha cea máis cultural. Mais cultural? Sí, unhas pedras. Non digas parvadas, Miro. Pero non dixo que lles gustaban as pedras. Miro, non esbardalles, A cea vai ser con peixe e con marisco. Os percebes están moi vistos. Por que non lles damos polo? Ben desconxelado, iso sí, ten moita sustancia. Non me parece moi oportuno, Miro, iso do polo. Quen di polo di outro paxaro calquera. Ou unhas verduriñas, unhas acelgas fervidas e a dormir. Pero tío, lo que di o bandallo este. Sí, E estaba... se lle damos ao arcebispo unhas acelgas fervidas. Pero, cuñado, que? Ti non dis máis que parvadas, Eu dixen o que ti... Veña, anda, eu dixen, pasa para fora, burro. Nada, tranquila, irmanciña, xa falo eu con el a ver se entra en razón, Ti non dis máis que parvadas, Miro. Que querías que fixese, pasmón? As túas solucións non están valendo para nada. Xa podes inventar algo millor, Porque empeza a poñerme nervioso. Antón, gracias polas entradas. De nada. Pensamos si los dous ou grove? Oístes, se ides ao acuario e hai nécoras, traed algunha para Antón, que Balbina teno a cacahuetes. Vale. Que gracioso, Toto. Baratas si serían, Sí, moi baratas. Moi baratas, claro. Quieto aí, Toto. Que? Gracias. Apura, home, a ver se faz de unha vez o que che pide. Cuñado, deixa o que tes entre mans. Ven. Pero que faz? O que me piden, padre. Cuñado, xa teño a solución. Imos ao acuario do Grove. Sí, que ben. Podo botarlles de comer aos submarinos. Voullo dicir a Balbina. Non. Nada de Balbina Pastrán. Que, non hai entradas para todos? Miro, imos ao acuario para resolver ese problemiña que temos coa cea. E como? Pois porque no acuario hai robalizas, centolas, de todo. E ademais gratis. Xa, pero non as venden. É igual, nós imos moi cedo antes de que abran. Ti entras coa cana, mentres eu entreteño os gardas de seguridade na porta. Os gardas igual prefiren entreterse mirando como pesco.
Non, porque ali está prohibido pescar. Para iso están os gardas. E por que non imos pescar ao mar, que ali non hai gardas? É que no acuario os peixes non poden escapar. E no mar ti non pescaches nada en 30 anos. A última vez pesquei un peixe neumático. Era a roda dun coche, Miro. Era un peixe neumático. Claro, os que non sabedes de pesca sempre confundides cunha roda de coche. Vale. Non quero discutir por diferencias de matiz, Escoita, e que pasa cos gardas se nos cachan nas patacas? Non nos vai cachar ninguén. Mañá, cando saias moi cedo da casa, que non se note onde imos. Discreción. Exactamente, cuñado. Cuñado, a isto lle chamas ti discreción? Que pasa? É unha roupa ben discreta para que non me vexan as robalizas. Bos días. Que? De pesca? Non imos de pesca. Non, digo polas botas, o cesto, a cana. E ti vas facer footing porque leves tenis, paparolo? Non. Pois hecho mesmo. Ala, cuñado, que temos presa. Chao, tuto. Hasta luguiño. Miro, veña, arriba. Miro, levanta, que hai que abrir o bar. Oh. Miro. Miro. Bos días. Bos días, Tuto. Bos días. Oxe, Miro madrugou máis que a ti. Pereira, houve un terremoto, que pasou? Non se sei, pero marchaba todo contento con Antón. Con Antón? Sí. Hola. Mónica. Miro non está na casa. Non o verías o entrares. Dixo Tuto que saíra con Antón. Con Antón? Que raro. En fin, sabemos algo de Ricardo? Non, empeza a repartir a estas horas. Haberá que chamalo. Non quero sorpresas de última hora. Eu vou á porta para distraer os gardas e ti entras, Unha manobra envolvente. Se queres que che axuda a distraeros... Deixa de laretar e traballa lixeiro. Dos vigilantes ocúpome eu, Recibido. Cambio e curto. Curto tes ti o cerebro. Antón! Hola. Bos días. Bos días. Que quería? Mire, a estas horas o acuario está pechado, Xa, ten que desculpar, pero ando buscando a rúa doutor Ramiro Pereira e ninguén me sabe indicar. O doutor Ramiro Pereira? Sí. Pois non me soa de nada. Se cadra o seu compañeiro... Manolo! Gracias. Outra vez chamando a Ricardo? Non sei que pasa. Non se quere poñer o teléfono. Contéstame un empregado que non sabe... Hola, son Balbina do Suízo, outra vez. Quería saber que pasa co meu pedido. Que non sabe nada de ningún pedido. Mire, pódese poñer Ricardo, por favor. Pero, canto tempo vai estar ocupado? Oia, isto é increíble. Nunca me pasara nada semellante. Di que Ricardo non me pode atender, que vai estar ocupado todo no 3000. Nin que estivesen enfadados con nós. Mónica, un cafeíño. Que, Balbina, mandaches a Miro a pescar para que non molestase? Como? A pescar? El non mo dixo, pero a cana e as botas levabas. Marchou de pesca sen dicir nada. Ricardo non quere saber nada de traernos o peixe. E Miro e Antón marchan de pesca tan cedo e en segredo. Isto non pode ser casualidade. Mónica, por favor, non digas barbaridades.
Isto sí que é pescar, me cajo nas parrochas. Carallo, carallo, carallo! Aí ven, aí ven, aí ven! Esta debe pesar polo menos 3 kilos. Isto xa está empezando a preocuparme. Pois chama o móvil. Tes razón. A ver, que está a facer este moinante? Esa música parece un móvil. Non será nada. Alguén que o dixería esquecido. Esa rúa non estará por aquí, pola zona do Porto. Aquí. Vamos mirar que raio. Non se preocupen, é o típico móvil. Sempre pasa. Ven pra cá, condenada. Quieta que as levas. Ui. Alá. E logo din que non hai pesca. Hai que saber pescar, que non é o mesmo. Ui, que demo de móvil. A ver se me deixan en paz. Diga. Miro, onde estás? Estou de visita no acuario do Grove. Como no acuario? Di tuto que fuches pescar. Sí, estou pescando as robalizas para que sexan frescas de verdade. Non me fío nada dese Ricardo. Que non te fías que... Que é iso de que estás pescando no acuario? Muller, xa sabes que eu non sei estar de brazos cruzados. Miro! Cuñado! Recolle todo! Agora non podo falar, que se fago ruído non pican, Pero isto que é? Pódese saber que está facendo con esa cana? Que vou facer, panarras? Pescar? E logo din que o parvo son eu. A ver, como entrou? Pero me cajo no mundo, Antón. Non dixeches que ias distraer os gardas. Así que estaban os dous de acordo. Que facía este pailán pescando? Isto non é o que parece. Non. Todo ten unha explicación. Sí. As explicacións na comisaría, veña. Comisaría, pero... Andando, veña. Pero isto é un escándalo. Non me toques, pixiñas. Pasou algo malo, Balbina? Olá, bos días. Vou levar estes dous ao Grove para que visiten o acuario. Non me fales de acuarios, Creo que acaban de deter a Miro e a Antón. Ale. Pero que dis, Balbina? Ui, no todo polo teléfono. Que fan eses dous no acuario? Pois polo visto, pescando nécoras. E vieiras, e robalizas, e percebes. Eu non entendo nada. Pois, e ti como sabes que estaban no acuario? Estudiar a fondo a vida das empresas permite saber estes detalles. E aprendo máis teatro aquí que estudiando Shakespeare, a verdade. Vaya mesa estamos poñendo. O servicio ten que estar á altura dos clientes. Toma boa nota, nena. Aquí está o marisco. Teño a furgona chea de percebes, centolas, vieiras e robalizas. Está todo fresquísimo. Onde as poño? Ven comigo, Paspi. Marchando para a cociña. Por aquí. Anda, que estás tivo peixe. Balbina, e ao final como conseguiches que Ricardo che vendese o marisco? Ui, estaba enfadadísimo. Expliquei yo que pasara, pero aínda así tiven yo que pagar todo a máis prezo do que valía. E como pensas recuperar eses cartos? O trucos da pequena empresa, Pauliña. Oh, carallo, como pesan estas caixas, cuñado? Eu non podo máis. Cantas furgonetas enchemos xa? Eu que sei. Levamos toda a tarde carga que carga. Movendo o cu, que aínda queda moito peixe que repartir, Sí, o que vostede mande, don Ricardo. Por suposto, don Ricardo. Menos falar e máis traballar. Veña! Vale, don Ricardo. Si, don Ricardo. Veña, miñoca. Veña, que non vou facer todo eu. Sí, ti sempre colle as caixas máis pequenas, pastrán. Porque ti ten a culpa de todo. Que dixo, imos facer negocio. Eu consigo percebes e centolas por 4 cadenas. Vaya negocio fixemos, molondro. Vai na rañar, pasmón. Quen deixou o móvil conectado, Pozón do caralho. O móvil. Veña, anda, trae xeo aquí. O xeo vou che dar eu a ti vendado.